salón. Todos chiquillos. E a todas. Un ano máis, unha graduación máis desta infantil, pero este é algo especial. Non vou a dar moitas palabras porque suelo chorar nas dos maiores e non quería emocionarme xa nas primeiras palabras, pero vai a ser inevitable facelo porque con esta graduación despedimos tamén a unha gran compañeira que al final non podo, foi unha casa. Realmente todas son emotivas porque todos os nenos que están aquí 3 anos con unha mesma mestra, digo mestra porque sempre foron mestras, entón, bueno, botan 3 anos con un mestre ou unha mestra e son anos moi importantes na súa vida e despois todo o que levan desde infantil van a levarlo toda a súa vida para adiante e notase esos nenos eses 3 anos que van adquirindo a medida que van pasando por primaria, van adquirindo outros valores, outras cosas, pero esos valores que adquiriron en infantil arrástranos xeralmente gracias que o arrastran sempre para ben e notanse eses valores hasta en secundaria. Entón, ver a evolución de todos estes nenos, algúns xa fillos de alumnos, moitos fillos de alumnos, e vemos que todavía se manteñen eses valores que seus pais e súas nais aprenderon dende infantil aquí no noso centro, é importante para as súas vidas é gratificante para nós que estamos xunto con vos compartindo esa tarea de formalos e educalos para o mundo. Moitas veces digo que os coñecementos que nos adqueren en un ano podes adquirir en 2 ou en 3 ou no que faga falta, pero os valores vanse aprendendo día a día e a ser persoa vais aprendendo día a día e xa se aprende xa desde que nacen, pero aquí estes 3 anos que son moi importantes xa no cole, ca colaboración dos mestres. É importante tamén a colaboración da mestra que temos de apoio, neste caso foi Chus, e repito, para min este ano é especial. Vou dar un abrazo. E dou-lhe a palabra. Sí, xa falamos antes de canción, porque así canto máis pronto acabo. Xa non son moito de falar en público. O primeiro, moitísimas gracias ao equipo directivo, moitísimas gracias ao compañero infantil, e aos demás profes que, bueno, só vexo a Carmen, pero, bueno, moitísimas gracias a todos. Despois, de todas formas, xa o transmitiremos a todos. Pola colaboración que tuveron conmigo desde os 3 anos. A vos, eso, moitísimas gracias a todas as familias por estar aquí, papás, irmãos, avós, e sobre todo pola colaboración que tuvestes comigo durante estes 3 anos. A vosa amabilidade, cariño e todo estes anos. Todo o que vos pedi, pues sempre dispostos a todo. Con eles, pues, un grupo para min que xa este o broche final maravilloso. O sea, todos foron vos, todos me costa moito a despedida, pero claro, este como broche final da minha vida profesional, pues moito máis. Un grupo que, lo digo agora xa, eles xa dixen muitas veces, maravilloso, moi motivado sempre para traballar, todo o que eu decía ao momento, o das letras foi algo apasionante, porque a carreira de letra que empezábamos, profe, e agora qual vamos a empezar? E cuántas quedan? Bueno, fala a veces en castellano, porque como hai nenos que xe falan o castelán, falo castellano gallego, porque además seguro que lle vai costar menos, despois en primaria, cando xa teña en castellano. Entón, pois o mesmo. Entón, dependendo do que a moi dixera, pois me decía en castellano ou en galego. Ver que collían un folio cando acababan todas as tareas, se poñían a mirar o abecedario que está lá arriba e a escribir, e a veces dicirme a min, profe, aparte que non me deixes ver. Quer dizer, esa motivación de traballo moi boa, despois de compañeiros e de grupo, cada un que acababa, porque uns son máis lentos, outros máis rápidos. Bueno, lo dejamos aquí una vez. Hai unha clase de repuesto, vas por mucho.
Entonces, cada vez que acababa un, decía, profe, le ayudo a alguno que si eran cousas que realmente... Sí, te lo traigo la chus. Vale. Siéntate allí, que te vale, vale. Entonces, ese compañerismo que teñen, ainda que son nenos con, especialmente logo os medica a mí, con moito carácter, moito xenio, pero cando pasa algo a un, son todos unha piña. Entonces, eso é moi importante deles. Entonces, eu creo que van ben para empezar unha primaria con moitas ganas, ainda que ahora ao final a profe tiña que enfadarse algún día, verdad? Verdad que sí? Porque eu creo que ahora xa pesa o curso, entonces, como xa pesa, pois o cansacio a veces o cansacio pues, tamén fai iso, entón estaban máis nerviosos, máis alterados, pero bueno, unha maravilla, eu vou encantada, eu vir a traballar durante estes 3 anos con eles, era irme con unha satisfacción día a día, todos os días, sempre aprendía algo deles, e eles sempre aprendían cousas novas, cada cousa, e eu despois hasta me sorprendía, que cousas que había dito, e cantidad deles que me repetían, dicía, profe, dixemos isto, verdad? E eu, sí, así, tal cual, o sea que, unha maravilla, vou encantada, e eu creo que eles tamén, verdad? O meu objetivo, xa vos digo sempre nas reunións, principal é que lle poden cariño ao colegio e ao traballo, e eu creo que o levan máis que superado. Entonces, eu casi non teño máis que dicir, moitísimas gracias, ainda que vou do colegio, vou a verlos a ver moitas veces, e aí estou, porque que idades, aí estou, vale? E eu creo que Hoxe é un gran día, ímonos a graduar, aquí no colexio ímolo celebrar, con todos os compañeros a primaria imos pasar, e os mandos imos deixar. Queda algún? Ahora xa van deixar o mandilón. Claro, son chicos de primaria. Leo bailo no tarde. Vivan as nenas e as nenas de educación infantil. Bajo la cabeza, bailas a mi lado, ya se me ha pasado, baila la alegría, salto todo el día, saltas tú con ella, toco una estrella. Este es el baile de las emociones, donde todo el mundo tiene que bailar. Vamos muy arriba, esos corazones, nuestros sentimientos quieren despertar. baila el enfado, Cuerpo alborotado, tras haber bailado, ya se renueva, baila nuestro miedo, tiembla todo el cuerpo. y si nos unimos, Miedo te decimos, este es el baile de las emociones, donde todo el mundo tiene que bailar. Vamos muy arriba, esos corazones, nuestros sentimientos quieren despertar. baila la sorpresa, Mi postura besa, con la boca abierta, atención despierta, baila el desagrado, con el desesperado tapo la boquita, y la naricita. Este es el baile de las emociones, donde todo el mundo tiene que bailar. Vamos muy arriba, esos corazones, nuestros sentimientos quieren despertar, quieren despertar.
Moito vamos a ter que levar, trouxeron un remolque, que algúns coches, Por eso a bolsa vai grande. Bueno, vamos a chamar a Sí, ahora que va. Bueno, esa que sí que sorpresa. O lo vas a chamar ou vai dando un poco? Non teño que chamarlos porque son... Vale, pues son personas. Vale. Bueno, a bolsa é moi grande, pero tamén é para que metáis aí o diploma, a orla, a banda e o gorrito. E a camiseta sí que xa como veráis. A camiseta era o nombre de todos para que nos quedes en recuerdo e firmar para que non vais a ver que vai gañar. Vai firmada, vale? Un bocacho. Si queres meter aí eso, van unhas fotos de recordo e aí vai queda espacio para poñer máis, querades que... Sei dos pais e dos nenos queremos darche gracias por estes 3 anos, polo cariño que eres demostrarles, por invitarse e da boa gana que viñeron ao cole. A verdade é que tiña pensado algúns papás quixeron que os detalles os deramos os pais, pero ahora aquí a maioría decidiron que os van dar os nenos os detalles, bueno, hacia ti, así que, a ver, quen quere dar o os nenos, que dé o gran. Un aplauso. Entre todos. Pois xa vemos si... Veña, entre todos, veña. Vale. Ai, que che termo esto. Non tiñes que fazer nada. Eu quedo super contenta, xa que dixen de vos, dos nenos, do grupo de todos. Entonces, muchísimas gracias a todos. Abre. Pero si queren deixar guardar estos vestidos. Muy bonito, muy bonito. Un recuerdo muy bonito. Oh.